Xa se poden percorrer os primeiros 6 km da autovía A57. Trátase do primeiro treito que entra en servizo entre o lugar da Ermida, na parroquia pontevedresa de Marcón, e o concello de Vilaboa. O delegado do Goberno en Galicia encabezou a comitiva que inaugurou esta mañá esta infraestructura. Pedro Blanco indicou que, ante o rexeitamento da veciñanza da zona, hai varias opcións enriba da mesa para a construción do segundo treito entre a Ermida e os Pilarteiros. Que tal, saúdos? Accidente de tráfico grave na autovía do Barbanza. O sinistro saldouse cunha persoa ferida. Os bombeiros tiveron que escarcelalo logo de que o seu coche dise varias voltas de campás e saíse da vía e colidise contra un noiro. Aconteceu á altura do concello de Boiro. A deputada Isabel Couselo deixa a Deputación de Pontevedra para dar o salto á Xunta. A tamén concelleira e voceira do PP de Cuntis vai ser nomeada directora territorial en Pontevedra de Cultura, Lingua e Xuventude do Goberno galego. No seu lugar accederá como deputado provincial o alcalde de Portas, Ricardo Martínez. Os traballadores do balneario da Toxa incrementan a presión. Nas últimas horas organizaron unha protesta diante do establecemento exixindo a retirada do ERE que afectaría a boa parte do actual cadro de persoal. Ademais, dende a CIGA convocaron xornadas de folga para este sábado e para o luns, martes e mércores da semana que ven. Tamén outra concentración para o vindeiro luns. Hoxe nas Novas visitamos a árbore de Nadal máis pequena do mundo. Por segundo ano, a Asociación de Veciños do Piñeiriño en Vilagarcía repite como a entidade que se encarga de facer grande algo moi pequeno. Este ano, para ver a árbore, hai que botar man dun microscopio. Mide 10 micrómetros, é dicir, 10 veces menos que un pelo humano. Detrás del está o científico compostelán Adrián Seijas, que visitou esta asociación hoxe pola mañá. E hoxe tamén estaremos atentos aos preparativos da San Silvestre, en concreto as de Noia e Pontevedra. As dúas probas manteñen a mesma filosofía, non son unha competición e teñen fins solidarios. En Noia van recadar fondos e na Boa Vila alimentos non perecedoiros. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Xa se poden percorrer os primeiros 6 km da autovía A57. Trátase do primeiro treito que entra en servizo entre o lugar da Ermida, na parroquia pontevedresa de Marcón, e o concello de Vilaboa. O delegado do Goberno en Galicia encabezou a comitiva que inaugurou esta mañá esta infraestructura. Tamén estiveron os alcaldes de Pontevedra, Vilaboa, Ponte Caldelas ou Cerdedo Cotobade. Tardouse en construir 9 anos e supuxo un investimento de 94 millóns de euros. A obra conta cun ramal de case 2 km que conecta coa P9 a N554 e a N550. Servirá precisamente para reducir a densidade de tráfico nesta última estrada. Na apertura deste primeiro treito da coñecida como Circunvalación de Pontevedra, o delegado do Goberno en Galicia apuntou que a construción da autovía vai continuar cara ao norte, pese ao rexeitamento veciñal que xera o proxecto, por exemplo, entre a veciñanza de Marcón e Xeve e os colectivos ecoloxistas. Asegurou Pedro Blanco que hai varias opcións enriba da mesa e que se están barallando as posibilidades para a creación do segundo treito entre a Ermida e Pilarteiros. Habería logo un terceiro que uniría este último punto con Curro, que incluiría tamén unha conexión coa P9. Bueno, pois esos datos, é dicir, todos os datos contamos con eles, todos os datos están no Ministerio, xe vimos a inaugurar este primeiro tramo, é dicir, en canto a esos outros dous tramos, pois seguimos pendientes e falando, é dicir, con todas as partes. Bueno, é dicir, as opcións que se puxeron encima da mesa son varias e, polo tanto, estamos barallando varias posibilidades en canto a esos dous tramos que faltan a día de hoxe. Está aprobado e, dicir, xustamente con esas alegacións que estamos recibindo, pois estamos, dicir, plantexando a posibilidade de darle algunha solución distinta. Bueno, o alcalde de Pontevedra cree que o proxecto da A57 debería seguir adiante, iso sí, co mínimo impacto posible. O rexedor nacionalista defende o que ven defendendo nos últimos 25 anos, que se trata dunha autovía necesaria para conectar os polígonos do Campiño, a Reigosa e o de Barro. Di que tarde ou cedo terán que facerse os treitos que quedan pendentes.
Afortunadamente temos un polígono industrial do Campiño, da Reigosa, hai unha previsión de ampliación do Campiño hacia o sur, estamos a falar de 1 millón de metros cuadrados, hai unha necesidade de conexión co polígono de Barro e de conexión con Redondela, Vigo e Portugal, non? Por lo tanto, eu quero manifestar o meu desexo como alcalde de que esta circunvalación hai que rematala e resolver un problema que temos detectado hai 25 anos e que tarde ou cedo terase que facer e eu vou a reivindicar que se faga, non? E os socialistas pontevedreses tamén celebran a posta en funcionamento deste primeiro treito, así e todo, pola de agora apostan por deixar en suspenso eses 2 tramos cara ao norte ante esa oposición veciñal. Propoñen ampliar esta autovía cara ao sur para que sirva de conexión cara a Vigo, Portugal e a Meseta. Esa vía de alta capacidade que nos vai permitir unir o polígono do Campiño coa autoestrada do Atlántico, que terá que ter a súa continuidade cara ao sur e conectar Vilaboa, onde hoxe remata a 57, con Ponteareas, co Confurco, e dese xeito, con só 27, 28 kilómetros, teremos a Pontevedra conectada por autovía, libre de peaxe, con Ourense, coa Meseta, con Portugal e co sur da provincia. Imos con máis asuntos. O PP de Ribeira critica o alto custo que, segundo din, suporá a recuperación do aparcadoiro do Centenario para todos os ribeirenses. Consideran un erro de xestión o crédito de 2,5 millóns de euros que ven de aprobar o Goberno para facer fronte ao rescate. A municipalización do aparcadoiro do Centenario suporá, segundo o PP, un alto custo para os ribeirenses. O Goberno municipal meteu a pata hasta o fondo, pois con este crédito de 2 millóns de euros para rescatar o parking, que non sabemos se van a ser 2, se van a ser 4, se van a ser 6, ou non sabemos con certeza o que vai a ser. O que sí sabemos é que ese aparcamento que din o máis barato de España será para aquelas persoas que vayan, estén pois media hora ou 20 minutos e paguen pois os 30 ou 40 céntimos pertinentes. Para o resto dos ribeirenses vai nos a costar 2 millóns de euros mínimo. E, polo tanto, nos parece un error gravísimo como se están a levar adiante pois as xestións para a recuperación deste aparcamento, cando o Partido Barbanza Independiente, xa na anterior legislatura, o señor Mariño pois decía abertamente que el se brindaría a unha concesión dese aparcamento porque creía que era pois a mellor das solucións, pero agora, pois como gobernamos ás órdenes do Bloque Nacionalista Galego e somos asalariados do Bloque Nacionalista Galego, pois temos que seguir esas indicacións do alcalde do Bloque Nacionalista Galego. Ademais de criticar a xestión e a solicitude deste crédito, os populares afean ao goberno a falla de comunicación cos abogados. Din dende o PP que os usuarios non foron informados do cambio das máquinas e sistemas de control, xerando moitas dúbidas ao respecto do funcionamento da instalación. Os abonados me din, poñen máquinas novas e nin siquiera sabemos se mañán imos chegar e vai a funcionar a tarxeta. Que tipo de comunicación é esa cunha xente que paga unha mensualidade ou unha anualidade? É dicir, non sabemos se vamos a poder ter 2 matrículas, se vamos a poder pois entrar a deixar un coche e sacar outro, non sabemos nada. Esa é pois a transparencia, a comunicación coa veciñanza e a claridade da que é o diálogo do que tanto falaba pois este goberno tripartito. Accidente grave rexistrado a primeira hora desta mañá na autovía do Barbanza. Hai unha persoa ferida grave. Os bombeiros de Boiro e Ribeira tiveron que escarcerar o conductor dun vehículo que deu varias voltas de campa e emborcou tras saírse da vía e colidir contra un noiro á altura da Ponte Beluso, no termo municipal de Boiro. Cando chegaron os equipos de emerxencia, o conductor e único ocupante do vehículo atopábase inconsciente cun forte golpe na cabeza. Tras a intervención dos sanitarios, recuperou a consciencia e foi trasladado en ambulancia ao hospital do Barbanza. Outro dos asuntos que destacábamos en titulares, a deputada Isabel Couselo deixa a Deputación de Pontevedra para dar o salto á Xunta. A tamén concelleira e voceira do PP de Cuntis vai ser nomeada directora territorial en Pontevedra de Cultura, Lingua e Xuventude do Goberno galego. A súa renuncia fíxose efectiva este venres no pleno ordinario celebrado no Pazo Provincial, no que tamén quedaron, por certo, aprobados de forma definitiva os orzamentos para 2025. No Goberno Provincial, Isabel Couselo
asumira hai ano e medio as áreas de infraestructuras, mobilidade e contratación. No seu lugar accederá como deputado provincial o alcalde de Portas, Ricardo Martínez, aínda que polo de agora descoñécese se vai asumir as competencias que tiña Couselo ou se este cambio suporá tamén unha reestructuración máis ampla do Executivo Provincial. Esta mañá, o presidente da Deputación de Pontevedra aproveitaba para loar a capacidade de xestión de Isabel Couselo, salientando os seus logros nestes últimos meses. Dela solo podo ter palabras de consideración de cara á súa enorme capacidade de xestión, de recoñecemento, de cara á súa grandísima capacidade de traballo que ten e os logros que acadou nestes 17 meses nunha área moi complexa como é a de infraestructuras e de agradecemento, tanto desde o punto de vista institucional como presidente da Diputación e tamén desde o punto de vista persoal. Está claro que a Xunta de Galicia pois incorpora unha persoa tremendamente válida, que vai a seguir estando ao servicio da provincia, pero desde o ámbito da administración autonómica, e desexarlle sorte e acertos que o vai a ter nesta nova andaina. Os traballadores do balneario da Toxa incrementan a presión. Nas últimas horas organizaron unha nova protesta diante do establecemento exixindo a retirada do ERE que afectaría a boa parte do actual cadro de persoal composto por 36 persoas. Nos últimos días, 21 dos traballadores recibiron xa a súa carta de despido que se fará efectivo vindeiro 2 de xaneiro. A eles hai que engadir outros 5 que rematan a súa vinculación laboral por outros motivos. O balneario xestionado pola empresa Otusa quedaría deste xeito cun total de 10 traballadores. A CIGA, sindicato maioritario, solicitará a nulidade do ERE pola vía xudicial. Dende a Central Nacionalista convocaron ademais xornadas de folga para este sábado e para o luns, martes e mércores da semana que ven. Teñen tamén convocada unha nova concentración pro vindeiro luns. Por primeira vez na súa historia, os Reis Magos van visitar a Deputación de Pontevedra. Coñecemos cando logo da publicidade. Pois aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. O Goberno de Outes reclama máis financiamento da Xunta para asumir os custos da Escola Infantil Municipal. A Corporación aprobou no último pleno, cos votos a favor dos 3 grupos que conforman o Executivo Municipal, unha moción solicitando o incremento da subvención autonómica, posto que na actualidade non chega nin a financiar o 20% dos gastos que supón o servizo. O custo previsto para o próximo ano ascende a 190.000 euros, dos que o Goberno galego tan só asume algo máis de 26.000, co consecuente esforzo económico para as arcas municipais. A escola infantil, que abriu as súas portas o pasado ano, conta con capacidade para 40 alumnos. E o Concello de Sanxenxo, a través de SEAGA, entregou hoxe 5 rozadoiras ás asociacións veciñais de Vilalonga e Dorrón. En conxunto, o material ten un valor de 6.000 euros. A iniciativa márcase dentro do convenio de colaboración entre a Xunta, a FEGAN e SEAGA en materia de prevención contra os incendios forestais, o que está adherido ao Concello de Sanxenxo. Estas ferramentas empregaránse para o control da maleza en faixas secundarias. Agradecer o traballo que se está facendo desde Sanxenxo. Levamos xa varias reunións por todas as parroquias onde houve unha participación moi grande de todos os veciños. Eso quere decir que os veciños están moi implicados con levar a cabo este tipo de traballos. Por un lado, esa limpieza e esa xestión das biosmasas, e tamén esta colaboración que ás veces estas asociacións ponen recursos para ter este tipo de material, e que a Xunta de Galicia colabora cos concellos e cos asociacións. Eu estou moi contento de haber firmado no seu momento o convenio co SEAGA, porque despois das charlas que demos nos leva a que os montes de Sanxenxo con todas estas situacións van a estar un pouco mellor cuidados. E quero agradecer aos veciños eso, que participaron nas charlas, e tamén de que agora, a partir deste momento, pois os montes ten un pouquinho máis cuidados, non? E sobre todo aquilo que dixemos, que no mes de maio é o mes onde temos que poñer todas as miras para que non haxa ningún tipo de incendios, non?
A Deputación da Coruña convoca o terceiro fondo de proxectos culturais Reino de Galicia dotado con 200.000 euros. En total, seleccionaránse 15 proxectos dos que os 3 mellor puntuados recibirán 20.000 euros, 14.000 os 5 seguintes e 10.000 cada un dos 7 restantes. O prazo de presentación estará aberto do 10 de xaneiro ao 11 de febreiro a través da plataforma de tramitación electrónica Subtel. Nesta terceira edición o certame centrarase en dous ámbitos: a posta en valor patrimonial, turístico e socioeducativo do pasado medieval en lugares e vilas da provincia, así como os proxectos sobre figuras concretas do antigo Reino de Galicia durante o medievo. E saiban tamén que, como cada Nadal, a Policía Local de Rianxo volve poñer en marcha a campaña de concienciación Bebiches, ti decides quen te leva. Nesta edición, os protagonistas son os taxistas como mellor alternativa para volver a casa tras unha noite de festa na que se consumiu alcohol. Ademais de sensibilizar a poboación sobre a importancia de non conducir baixo os efectos do alcohol, esta campaña busca tamén poñer en valor o traballo dos taxistas, que este ano conta cun servizo moito máis amplo, o pasar de 2 licenzas a 6 neste municipio. Por primeira vez na súa historia, os Reis Magos van visitar a Deputación de Pontevedra. Será o vindeiro venres, día 3 de xaneiro. As súas maxestades arrancarán esa mañá coa rapazada do príncipe Filipe. Despois, a iso das 12 do mediodía, achegaránse ao Pazo Provincial. Logo de ser recibidos polo Goberno Provincial, recollerán as cartas dos nenos e nenas que se acheguen ata ali. Daremos a posibilidade que os nenos e nenas da provincia podan entregarlle as cartas ás súas maxestades. Ás 10 da mañán estarán en Príncipe Felipe, en torno ás 12 da mañán pasarán aquí polo Prazo Provincial, donde os recibimos. Así que pais, nais, avós, aboas, nenas e nenos, escoitade ben. Se queredes entregarlle a carta aos Reis Magos, tedes unha cita aquí no Pazo Provincial o venres día 3 ás 12 da mañán. Bueno, xa saben vostedes que a árbore de Nadal máis pequena do mundo está en Vilagarcía. Por segundo ano, a Asociación de Veciños do Piñeiriño repite como entidade que se encarga de facer grande algo moi pequeno. Este ano a árbore non pode verse a simple vista. Hai que botar man dun microscopio porque mide 10 micrómetros, é dicir, 10 veces menos o tamaño dun pelo humano. Detrás del está o científico compostelán Adrián Seijas, que visitou a asociación esta mañá xunto co alcalde da cidade. Coñeceu a iniciativa deste colectivo o ano pasado coa súa árbore de 3 centímetros e quixo superar ese reto. Hoxe, durante a súa visita ao centro, explicou como fixo realidade este proxecto para crear a árbore máis pequena do mundo. Por certo, poderán achegarse ata o 7 de xaneiro. Pois o ano pasado vimos que había un árbol de Navidad que era o máis pequeno de España, en Vilagarcía, que medía tan só 2 centímetros. Falando con Pedro, decidimos o ano seguinte, é dicir, este ano, facer un aínda máis pequeno, utilizando a técnica que tenemos no laboratorio. Deseñamos un de 10 micrómetros, que ahora está exposto no Centro Cultural Breogán, e mide 10 micrómetros, portanto, o árbol de Navidad máis pequeno do mundo. Bueno, pois o que comezou como unha pequena broma ou tirón de orellas, non, ou tal aos alcaldes de toda España que estaban a medirse as árbores. De feito, agradecemos moito que o noso alcalde non entrase nesa loita tan divertida e ridícula, non? Pois acabou, bueno, pois cunha relación moi chula con un instituto, un laboratorio que está en Holanda, bueno, pois algo que nos sirve un pouco para visibilizar, non, a labor dos científicos, dos nosos científicos que están alá estudando. E o Concello de Ribeira entregou unha quincena de cestas de Nadal aos gañadores dos concursos de decoración e embelecemento de fachadas e xardíns. Ademais dun premio á mellor vivenda de cada parroquia, distínguese a mellor de todo o municipio, así como 2 comercios e 2 locais hostaleiros. Os afortunados gañadores do concurso de embelecemento de fachadas e balcóns de Ribeira recollían esta mañá o seu premio en forma de cesta de Nadal. Foron en total 10 cestas, unha por cada parroquia, e unha especial valorada en 300 euros para a mellor decoración de todo o municipio. Foi para Antonio Casanova de Castiñeiras. No caso das parroquias, a decoración de fachadas, que é a parte de cultura, digamos, pois hai un premio por cada parroquia, e despois un premio grande para a que consideran que é a mellor fachada decorada. Así que isto
simplemente un concurso que en realidade o que intentamos é pois eso, fomentar, non, a participación veciñal nestas datas de Nadal. Pensamos que é moi importante, non, darlle un cambio de imaxe a todo o municipio. Ademais das vivendas, o Concello convocou tamén o concurso de decoración para comercio e hostalería. Outorgáronse 2 premios en cada categoría. A mellor decoración hostaleira foi para a Caseira e en segundo lugar o Cocoluche, mentres que no apartado de comercio o xurado distinguiu os escaparates de Teresa Arreglos de Confección, seguida de Maribí Santos Atelier. Son 2 para comercio e 2 para hostelería, valorados en 200 euros e 300 euros. O que se pretende é dinamizar o comercio e dinamizar a hostelería e que, é que embellezcan, aparte do que fai o Concello, embellezcan eles tamén o que é a zona comercial toda de Ribeira. E, para fomentar un pouco, o que é o consumo e os servicios de Ribeira. Dende o Concello agradeceron a ampla participación nestes certames que contribúen a embelecer o municipio nestas festas de Nadal ao tempo que dinamizan o consumo local. Bueno, imos agora con esas carreiras de fin de ano, como xa tradición en Noia, van pechar cunha cita solidaria. A San Silvestre vaise desenvolver o día 31 ás 5 da tarde na Alameda Noiesa. Non se trata dunha proba competitiva, posto que o seu principal obxectivo é recadar fondos para Cáritas. Que mellor maneira de rematar o ano que facendo deporte e colaborando con quen máis o precisa. Quen así o desexe pode participar na San Silvestre de Noia, que se celebrará o próximo martes día 31. A última proba deportiva que vamos a facer no Concello de Noia e queremos animarvos a todos a que veñades a facer as vosas últimas compras navideñas e de paso pois vir a correr nun ambiente festivo polas nosas rúas. A participación está aberta a calquera, posto que o percorrido consta de tan só 3 kilómetros nos que divertirse facendo deporte e contribuir a unha boa causa. Unha carreira que, como ben sabedes, é a modo festivo, non é para nada competitiva, son 3 kilómetros nos que agardamos que todo o mundo veña en familia a disfrutar desos 3 kilómetros curtiños que ademais van a valer para facer un acto solidario, que non fai falta unha prescripción previa, sino que é solamente con aportar uns alimentos para Cáritas, pois calquera pode participar desta proba. O remate da proba, os participantes que fagan a súa achega en forma de alimentos poderán disfrutar dunha chocolatada ás portas do Concello. Pois animar a toda a xente que se presenta aquí na salida da proba ás 5 da tarde, que faga a súa aportación a Cáritas e con esa aportación se lle será entregado un ticket co que podrán disfrutar de unha chocolatada acompañada de churros. Dende Cáritas quixeron agradecer ao Concello e ao Club de Atletismo de Noia que sigan a organizar este e outros eventos en favor da entidade, que neste Nadal atende a 140 familias en situación de vulnerabilidade. Agradecer ao Concello a través da Concellería de Deportes, ao Club de Atletismo, a organización, e estamos totalmente satisfeitos que sea un pouco unha proba solidaria, xa que nós este ano en Cáritas, as cifras que vos vou dar non son halagüeñas, atendemos a 140 familias, son 300 personas que durante o Nadal estuvemos atendendo, seguimos atendendo, e que entendemos que na proba esta solidaria do día seguiremos recollendo como en anos anteriores, moitísimos alimentos, que nos axudarán a empezar un ano novo, onde estaremos aí cos máis vulnerables da nosa vila, da nosa bisbarra, e axudando en todo o que podamos, porque a necesidade é grande. E Pontevedra aspira a converter a San Silvestre deste ano nunha das edicións máis multitudinarias. Queren chegar ao récord acadado no 2019, cando se repartiran 7.000 dorsais. De momento xa están confirmados máis de 2.500 corredores, pero o prazo de inscripción continúa aberto. Trátase dunha cita de balde para que a organización pide que se doe cando menos 1 kilo de alimentos non perecedeiros. Ahora mismo llevamos sobre 2.500 participantes, insistir un poco que la gente por lo menos que se apunte, es inscripción gratuita, solo se pide 1 kilo de alimentos por dorsal y por lo menos que al inscribirse tiene un seguro y por lo que pueda pasar por lo menos que las cosas se hagan bien hechas.
Ese día al final es un ambiente súper festivo, o sea, no es deportivo, es más festivo que deportivo y pasa por todo el centro de la ciudad, un gran ambiente público. Este ano quixemos facer un esforzo especial para que a carreira empezase e rematase no centro da cidade. Creemos que este percorrido é o millor posível non só para disfrutalo en familia, sino para darlle visibilidade á propia carreira e para encher as rúas de Pontevedra de bo ambiente para despedir o ano, porque é o que fai a San Silvestre. Bueno, e antes de marchar, querolles amosar isto que teño aquí, tamén neste outro formato, son os calendarios solidarios de Amicos. Hoxe tivemos aquí nos estudos de Canal Rías Baixas en Ribadumia a visita de representantes e tamén dun usuario desta entidade que nos trouxeron estes dous calendarios que, por suposto, imos poñer na redacción. Aí o teñen. Xa saben que poden facerse cun exemplar achegándose ata o Centro de Atención Integral de Comoxo en Boiro. Deste xeito, rematamos por hoxe e por esta semana. Aquí estaremos de volta o vindeiro luns e, entre tanto, xa saben que poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.